Ola, seguimos conxugando verbos. Hoxe tócanos o verbo poñer. Comezamos! Hoxe imos conxugar o verbo irregular poñer. Porén, antes recordemos que é un verbo. Pois un verbo é unha palabra que indica unha acción, un proceso ou un sentimento. A moza baila breakdance. A palabra que indica a acción é baila e, polo tanto, baila é o verbo desta oración. E recordo como atopar o verbo na oración. É moi doado. Pregúntolle á persoa, animal ou cousa que fixo, que sinte, que fai, que ocorre. Por exemplo, a mestra quere moito ao seu gatiño. Que fai a mestra? Quere ao seu gatiño. Polo tanto, quere é o verbo desta oración. Despois deste breve recordatorio, imos empezar a conxugar o verbo irregular poñer. Moi importante, sen verbo non hai oración. Comezamos con modo indicativo. Presente de indicativo. Eu poño, ti pos, el, ela pon, nos poñemos, vos poñedes, eles, elas poñen. Pretérito imperfecto de indicativo. Eu poñía, ti poñías, el, ela poñía, nos poñíamos, vos poñíades, eles, elas poñían. Pretérito perfecto de indicativo. Eu puxen, ti puxeches, el, ela puxo, nos pusemos, vos puxestes, eles, elas puxeron. Pretérito pluscuamperfecto de indicativo. Eu puxera, ti puxeras, el, ela puxera, nos puxeramos, vos puxerades, eles, elas puxeran. Futuro de indicativo. Eu poñerei, ti poñerás, el, ela poñerá, nos poñeremos, vos poñeredes, eles, elas poñerán. Futuro condicional de indicativo. Eu poñería, ti poñerías, el, ela poñería, nos poñeríamos, vos poñeríades, eles, elas poñerían. É a quenda do modo subxuntivo. Presente de subxuntivo. Eu poña, ti poñas, el, ela poña, nos poñamos, vos poñades, eles, elas poñan. Pretérito imperfecto de subxuntivo. Eu puxese, ti puxeses, el, ela puxese, nos puxésemos, vos puxésedes, eles, elas puxesen. Futuro de subxuntivo.
eu puser, ti puseres, el, ela puser, nos pusermos, vos puserdes, eles, elas puseren. Modo imperativo. Pon ti, poñede vos. Infinitivo consugado. O infinitivo consugado é eu poñer, ti poñeres, el, ela poñer, nos poñermos, vos poñerdes, eles, elas poñeren. Imos coas formas nominais. Son 3 as formas nominais. Infinitivo, poñer, serundio, poñendo e participio, posto. Breve aclaración. Os tempos verbais en galego teñen dobre nome. Neste tutorial eu uso os que coinciden co español para así facilitar o estudo de ambos os dous idiomas. Pois ata aquí a clase de hoxe na que consugamos o verbo irregular poñer. E agora tócache. En parella. Eu puxese, ti pos, el, ela poñía, nos poñamos, vos poñerdes, eles, elas poñerían. Cos seguintes tempos verbais, presente de indicativo, imperfecto de indicativo, presente de subsuntivo, pretérito imperfecto de subsuntivo, futuro condicional e infinitivo consugado. Estas son as respostas. Eu pusese é un pretérito de imperfecto de subsuntivo, tipos presente de indicativo, el, ela poñía, imperfecto de indicativo, nos poñamos, presente de subsuntivo, vos poñerdes, infinitivo consugado, eles, elas poñerían e un futuro condicional. Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!